Ola, son María Muiño, responsable da lonxa de Canido e úneme a tripulación Pesca de Rías. O meu traballo na lonxa de Canido consiste no apoio á pesca artesanal dos nosos barcos que normalmente amarran aquí no propio porto de Canido. Entón inclúe desde a descarga do produto recén pescado ata a súa venta directa a consumidor final ou a restaurantes, e logo pois todo o papeleo axunto, digamos, pois desde documentos, facturas, todo tipo, además de contacto cos clientes finais a través do WhatsApp ou chamadas telefónicas, etcétera, para poder realizar os encargos que nos vayan facendo diariamente. Agora mesmo na lonxa temos 5 listas de difusión de WhatsApp, onde temos aproximadamente unhas 1.500 persoas adheridas que reciben diariamente os nosos avisos dos produtos que van entrando para a súa venda, non? Que pode ser desde polvo a taluras, dependendo da época do ano, non? Pasando por centola na época da centola, pois agora estamos coa sardiña a tope, pois depende da época, temos diferentes produtos. Reciben ese aviso, unha vez que reciben ese aviso, se poñen en contacto con nós para facer os seus pedidos ou xa saben o que van a atopar en lonxa antes de vir aquí a comprar. A xente pode facer os seus pedidos dende a súa casa, ben a través dunha chamada de teléfono ou ben a través do WhatsApp, sempre agardando a que nós lle demos a confirmación de ter recibido o pedido, porque sempre dicimos aquí que non somos Amazon, non somos pesca artesanal, co cal as persoas que estamos aquí somos as que somos persoal da confraría, estamos limitadas, entón sempre ten que agardar a que nós teñamos un momento para dicirle, ok, quedas apuntado, tal, e xa te avisamos cando teñamos o teu pedido. Ou no mesmo momento que sí que temos ese produto, pois nos fan a chamada e dicimos, sí, pois ven a recollelo en este horario, neste caso en verán, de 9 a 1 ou de 10 a 2 en inverno, e poden vir a recollelo cando eles queiran ou elas queiran. Pois a venda directa dos nosos produtos da pesca para os nosos mariños e mariñas e para os nosos barcos, non solamente os barcos que son socios e socias da confraría, senón barcos de outras confrarías cercanas que tamén veñen ata aquí a deixar o seu produto para venda, non? Nos creemos e sabemos, porque eles mesmos non lo din, que reciben un incremento bastante significativo no seu prezo, polo tanto, digamos que o eliminar a cadea de valor do produto, ir directamente donde o produtor e o consumidor, o que facemos é aumentar o valor engadido que eles reciben de forma de pago. Por lo tanto, eles están contentos porque están recibindo máis polo seu produto, non? Pois considero que calquera marca que protexa e que distinga o produto da pesca costeira artesanal estalle dando un valor engadido ao produto, xa que sabemos que é de cercanía, que está feito de forma sostible, está pescado de forma sostible polas nosas embarcacións, que se das nosas rías, e que, por suposto, ten unha frescura adecuada, máis fresco que na lonxa non o vas a topar a ningún lado. Entonces, para nós, o selo Pesca de Rías, sí que o identificamos coa frescura máxima do produto e a cercanía. Menos burger e máis produtos do mar. Eso debe ser o noso lema para que a xente nova e a xente nese rango de idade entre 35 e 45 anos que moitos, me gustaría estar eu, pero non estou xa, descoñecemos como se cociñan estes produtos, sexamos capaces de poder cociñalos da mellor xeito, consumilos con frecuencia, xa que o peixe e todos os produtos do mar son moi saudables para todo o público, dende pequenos ata os máis maiores, non da casa. Gústame os chinchos, gústame as sardiñas, calquera peixe na súa temporada na que lle toca, que está en comida, é fabuloso e vai ser un alimento zen para calquera mesa nosa e dos nosos familiares. Ata logo! Vémonos na lonxa de Canido!